Usuarios e traballadores do centro de día de Boiro reuníronse no centro social da localidade para celebrar o 10º aniversario deste servizo. En 2001 dábanse os primeiros pasos do proxecto que finalmente abriu as súas portas en 2008. Nestes 10 anos son moitos os usuarios que teñen pasado polo centro, destacando todos eles o gran labor do seu persoal e a colaboración con outras entidades do municipio. Unha satisfacción pois que despois de 10 anos de funcionamento deste centro, pois actos como este sirvan pois para dar a coñecer o que realmente se fai no centro de día, non só a atención tan importante que se dá aos usuarios, ás persoas maiores que ali están, en canto a que sigan tendo na medida do posible a maior autonomía persoal, que poda ir prevendo a súa situación de dependencia, sino tamén é moi importante que nos centros de día sexan non son uns espacios pechados, sino que de alguma maneira estén abertos tamén ao resto da sociedade do concello, non? Hai unha década, Boiro foi pioneiro, posto que este tipo de servizos non estaban moi estendidos por Galicia. Seguindo ese espírito innovador e de aposta polo social, o concello traballa agora nun ambicioso proxecto, un centro xerontolóxico que se convertiría en referente a nivel nacional. Poñemos a disposición da Xunta 10 hectáreas de terreno para que se pode realizar en Goianes, nun paraje incomparable, non ter os maiores nunha sala e nunha acera, sino que podan disfrutar do medio ambiente. E vamos, temos xente disposta a poñer diñeiro e necesitamos, evidentemente, que andan as plazas a Xunta de Galicia e veremos, estamos traballando, estudiando desde Presidencia de Servicios Sociais, a ver en cantas anualidades facemos, porque non se pode facer de golpe todo eso, en que anualidades o podemos levar a cabo. Se vai ser en 2-3 anos, porque é un proxecto moi ambicioso, porque vai a colaborar a universidade, vai a colaborar centros de investigación, vai a haber un centro gerontolóxico, un centro de enfermedades especializadas para estas personas maiores. É algo que non hai, en Galicia, en España, pero é onde ten que ir a terceira edade. Ademais de realizar este anuncio, o alcalde aproveitou a súa presenza no ato para felicitar aos responsables do centro de día por estes 10 anos de vida, 10 anos que parecen recollidos na exposición fotográfica que se pode visitar no centro social ata o 27 de marzo.